Nas súas 3 primeiras semanas de desenvolvemento, a área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras acada xa o 21,67% de cobertura entre os nenos e nenas, obxectivo da campaña de vacinación infantil de gripe que mantén aberta a citación nos centros de saúde e tamén permite que as familias que non acudiron na súa quenda poidan solicitar cita coa enfermeira de pediatría ata o remate da campaña o 31 de decembro. Parte dos 4.300 nenos e nenas vacinadas en Ourense no que vai de campaña fixérono no seu colexio, na pilotaxe realizada en 10 centros educativos da provincia, onde se administrou a vacina intranasal a 1.300 rapaces ata o remate desta fase o pasado 24 de outubro, unha fórmula sen augullas que facilita a aceptación entre os máis pequenos. En Ourense, esta iniciativa deseñouse como unha xornada educativa e lúdica no marco da programación de saúde comunitaria que se ven desenvolvendo ao longo de todo o ano nos centros de saúde, colexios ou centros sociais. O persoal dos equipos de vacinación deseñou unha campaña informativa adaptada aos pequenos e ás súas familias. Tras a vacinación, cada neno e nena recibía o seu xa tradicional carné de superheroe ou superheroína contra os bichos. Igualmente, no período de espera posterior á vacinación, realizáronse en cada centro escolar obradoiros de educación sanitaria adaptados por idades. A campaña continúa agora nos centros de saúde, onde todos os nenos e nenas de entre 6 meses e 11 anos están a ser citados pola súa enfermeira de pediatría. Ademais, aqueles que non se vacinaron durante a pilotaxe ou non puideron acudir no día asignado poderán solicitar cita alternativa ata o remate da campaña o 31 de decembro.